Bo día, míster, Xane, para a opinión. Bueno, non sempre se teñen 10 días entre partido e partido. Como van as forzas, como van os xogadores que han ido vixando cargas, sobre todo Villares, que acabou tocado outro partido. E non sei se aproveitaste moito esta semana para facer un pouco de recap de todo o que levamos no pasado, ou ao final centraste en Castellón, pero con un par de días máis de adestramento. Bueno, bos días a todos. Sí, bueno, 10 días dá un pouco para facer un pouco de todo, para descansar un pouquiño máis, para traballar un pouquiño máis, para ir sobre todo axustando as cargas ao final da semana, porque tampouco se trata de que os adestramentos sempre teñen o fin último de chegar ben ao partido, non? Eso que o que tratamos, non? Quedanos 2 adestramentos, o de pola mañán e o de mañán en Castellón. En canto a que me preguntabas dos xogadores, como siguen de baixa Escudero e Gauto, e tamén está Jaime, que, bueno, tuvo un corte outro día nun adestramento e lle diron varios puntos de sutura no talón, daquela, bueno, pois tamén vai ser baixa, e pois Villares, como me preguntabas, bueno, pois ten unhas pequenas molestias, estuvemos controlando moitas cargas estes días, bueno, a ver hoxe si pode adestrar, bueno, en todo caso, creo que a estas alturas da tempada calquer xogador que poida bueno, pois entrar ou sair do equipo, pois ao final sempre creo que todos estamos con capacidade para aportar, e nese caso pois veremos a ver o que sacamos do adestramento de hoxe, non? Quería aproveitar para preguntarche tamén por Charlie Patiño, que leva esta semana tamén tivo algún día que anduvo tocado. Como está ele tamén no personal, que entendo que non será fácil que le xa varias semanas en poder xa non só xogar, senón non entrar na convocatoria? Sí, anda, a verdad que dende hai unhas semanas anda con certas molestias, tamén no tendón de Aquiles tiña unhas pequenas molestias, durante esta semana tamén estuvo controlando un pouco as cargas, e bueno, tamén o igual que o resto vemos a ver hoxe como está a nivel físico, para ver si podemos dispoñer ou podemos contar con el, non? E depois, bueno, no anímico, como, bueno, a verdad que calquer xogador, non? Cando xogas menos, cando contas menos, pois, bueno, pois sempre o ánimo está un pouco máis baixo, pero creo que entre todos, entre os compañeiros, bueno, pois a xente do club, pois creo que sobre todo que estamos o que están axudando sobre todo a levar estas cousas da mellor maneira posible. Bueno, son profesionais, saben que esas cousas pois van por momentos, nada, está traballando ben, recuperará seguramente esa confianza, non? E xa que falábamos do medio de Villares, bueno, se non está Villares, poderíache preguntar a quen vais a elixir, entendo que non mo vas decir, pero como están tanto en Fulu como Yenro? Ao final son dos perfils distintos. Que crees que pode ser máis necesario en Castalia? Máis balón, menos balón? Bueno, creo que bueno, os dous están ben, temos algunha opción máis, non? Como pois algún xogador de outro perfil, incluso que tanto Nuque como Denis pois son dos futbolistas de perfiles distintos, pero creo que temos tamén outros futbolistas con outro perfil incluso que se poden adaptar tamén. O que si teño claro é que bueno, pois no caso de que non este Villares quen decidamos que salga, pois o vai facer ben, porque no adestramento diario, no día a día se está vendo que están a bo nivel, non? En canto que o que nos vai a pedir o partido, pois creo que vai ser un partido moi exigente no físico, un partido moi exigente en canto a que o rival nos vai a exixir estar rápidos con balón, porque, bueno, é un equipo que presiona moi alto, que vai continuamente en situacións de igualdade numérica presionando home a home, que, bueno, pues nos vai a exixir moito en canto a que sexamos rápidos con balón, e tamén que nos vai a exixir a nivel defensivo, porque é un equipo que ten moitísima mobilidade na xente de dentro, que ten moita calidade individual por dentro, é un equipo que xera un caudal de xogo ofensivo moi alto, e que ten unha maneira de xogar que bueno, pues que ten moi interiorizada dende ano e medio, dende máis de ano e medio, non? Co cual, bueno, creemos que vai ser moi exigente, bueno, trataremos de buscar a mellor opción, non?
onde pode estar a clave do partido para gañar ante un equipo como Castellón? Bueno, creo que o ritmo do partido vai ser importante, sobre todo, bueno, pois si o equipo que sea capaz de ter o balón a pesar da presión do rival, pois creo que bueno, vai ter moito adiantado, sobre todo porque somos dos equipos bueno, pois dos que máis xogamos co balón na liga en canto a porcentaxes de posesión. E despois tamén creo que é moi importante o equilibrio que teñamos, non, os equipos, non, tanto cando vayamos na presión como fagamos os nosos ataques, porque, bueno, somos dos equipos que tamén con espacio somos perigosos, daquela, bueno, creo que un partido que vai ter moitos detalles e moitos partidos dentro dun mismo partido e hai que tratar de manexalos todos. Buenas, mister Xurxo de La Voz. Tras el relevo de Plat, porque hablas de un Castellón ofensivo con esos marcajes casi individuales, ¿en qué está la diferencia con el relevo? Porque siempre fue un equipo atrevido, ¿dónde está el punto distinto? Bueno, creo que a esencia do xogo é moi parecido, si é certo que teñen algunha variante que non sempre parten na salida de inicio con 3 como salían antes, sino que algunhas veces fan salida con 4 retrasando un dos pivotes, pero é un equipo que por se decía que na esencia, na identidade do xogo é moi parecido, tratando de darlle un pouquiño máis de equilibrio, non? Tanto cando teñen balón, como, bueno, pois en algúns casos, en algún partido en concreto, pois reduciron a situación de ir home a home a deixar algunha superioridade na primeira línea para na primeira línea defensiva, digamos, para bueno, pues para non estar tan exixidos, non, no man a man co dianteiro, pero bueno, a esencia é distinta con certos matices en canto a equilibrio, non? Cerréis la jornada, bueno, no sé, a estas alturas quizá tampoco sea tan decisivo, ¿no? Faltarán 10 partidos por delante todavía, pero ¿qué supone también que a nivel mental el saber dónde están los demás, en saber qué te juegas con esos 3 puntos, más allá de que sea el partido a partido, cómo influye? Bueno, creo que o calendario a semana pasada nos tocou xogar de primeiros, e agora, bueno, cando acabamos o partido sabíamos que a maioría dos equipos iban a xogarse 6 puntos mentras nos non tiñamos opción de xogar ningún, non? O que te refieres con eso de xogar o luns. Bueno, creo que hai que adaptarse a eso, creo que mentalmente somos un equipo estable nese aspecto, nos miramos para nós, miramos para a importancia que ten o partido, bueno, o tema de que se xogue o último partido, que sea lunes, xa nos pasou máis veces sendo domingo, non sendo lunes, daquela, bueno, creo que non lle dou maior importancia a eso, porque temos que mirar para nós, para o noso rendimento, para a capacidade que temos como equipo e como grupo de ter un rendimento estable. En ese sentido, pois vamos a Castellón con esa idea, non, de seguir sendo un equipo competitivo en calquer circunstancia contra un rival que, como decía antes, nos vai exixir moito tanto no plano defensivo como no plano con balón, cando tratando de ser rápidos na toma de decisións, sobre todo na velocidade da execución, porque o rival nos vai exixir, non? Mais pensando neso que no feito de xogar os últimos, non? ¿Cómo está Escudero? Porque, bueno, la operación, pero ya se le ve que empieza a participar en ciertas actividades. Ya sé que son esas que no entrañan riesgo para su lesión, pero no sé si está adelantando algún plazo, va sobre lo marcado, ¿cómo lo ves? No, vai todo sobre o previsto, bueno, pois está saindo ao campo según o previsto para poder facer un pouco de carreira, un pouco de, bueno, tocar un pouco o balón, pero cando non hai ningún tipo de posición, porque os plazos así indican que ten que ser, non vai sobre o previsto. Listo. Ya. La última aí. Xa que andamos por aquí, pois, bueno, aproveitamos. Onte saiu a convocatoria da Sub-21, que non chaman a Jeremai esta vez. Non sei como viches a el, se crees que lle pode afectar negativamente ou non é tan importante?
Bueno, creo que os xogadores, en este caso Jeremai en concreto, pues, bueno, saben que esas convocatorias son un premio e que así o toman. Realmente saben que o día a día no seu club, no seu equipo é o máis importante, e creo que teñen clarísimo que ese é un pouco o camiño. Creo que están moi centrados. É certo que non falei con el porque saiu ante a convocatoria cando xa estábamos saindo casi de aquí, ou que xa algún xogador xa estaba acabando o seu adestramento, que tuvemos un adestramento diferente dentro das instalacións no xinasio, co cual, bueno, pero creemos que teñen claro que o seu día a día é o equipo, e que iso é un premio que para nada é tampouco definitivo, teñen que seguir traballando, e creo que non cambia nada, non? Aproveitando tamén que está a Liga Genuín esta semana aquí, o fin de semana, bueno, un orgullo tamén para o Depor, non? Non sei ata que punto pois é importante que o fútbol sirva de exemplo de integración, pero as xornadas, dende logo, son moi bonitas. Bueno, creo que seguramente lle damos todos menos importancia da que ten este proxecto, non? Creo que este proxecto social de integración e de facer partícipes bueno, pois, destas xornadas, non? Digamos, non diría ni siquiera de competición, sino de convivencia, porque creo que son un exemplo para todos nós. A verdad que asistín, creo que a todas as que houve aquí como público, porque creo que todos necesitaríamos pasar por aquí, incluso todos os xogadores necesitaríamos ver como se viven estas xornadas. Dende aquí, pois, humildemente, creo que facer bueno, pues, un chamamento sobre todo para que se continúen estes proxectos, porque creo que bueno, o ano pasado tuve a oportunidade de poñer bueno, pues un vídeo de motivación destos antes dun partido o Fabril, utilizando pois algúns vídeos que había destas xornadas, deste proxecto. Falábamos con algúns pais, creo que isto é moitísimo máis importante do que nos parece cando estamos simplemente vendo desde fora, e creo que das cousas máis importantes seguramente que fixo a Liga en toda a súa historia, facendo moitas, non? O sea, que creo que non só é un orgullo para o Deportivo, sino que é algo do que temos que sentir a obriga de seguir facendo todos, non?